I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Martinica. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lambonciños? Moi boas noites, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega, 54 minutos por diante para ver o máis destacado das vosas viaxes, das vosas aventuras. Hoxe, cunha colaboradora habitual, cunha das tipas que máis viaxa, non en Galicia, en todo o mundo. Aí atedes Nadia Corbeira. Que tal, Nadia? Como estás? Hola, moi boas. Un placer de novo volver aquí Isto charlar é con vos. como si aquí houvese orzamento, teríamos aquí unha que de viaxes como no hormiguero, verdad? De platino. Que boa idea. Sería así, tal. O que de ouro, a maleta de ouro. Que boa idea para tela onte, non? Bueno, non pasa nada, para outro día. Nadia é a enésima vez que ven por aquí, xa contou 300.000 aventuras, pois hoxe vennos contar unha boa viaxe para... Eu creo que unha boa viaxe para toda a xente que quere en algún momento partir o inverno, por exemplo, que é unha viaxe a Martinica. Sí? Aí, con aire caribeño. No teu caso foi en inverno? Sí, foi en inverno, concretamente en fin de ano, o sea, a principios de xaneiro, pleno inverno. Maravilloso. Martinica, para que nos saiba, queda un pouquiño máis a lo de Lichtenburg, ¿no? Por aí. Pero por aí queda. Agora estarán ata aquí as coñas. Agora, en serio, cousas sobre Martinica, Dani. Pois Martinica é un territorio de ultramar pertencente a Francia, é parte das Antillas francesas e, polo tanto, tamén é parte da Unión Europea, a pesar de que este en pleno Caribe. Está situado nunhas illas ao norte de Venezuela e, xunto con outras illas virxes, definen esa pequena liña de puntos que separa o Atlántico do Caribe. Ten de idioma oficial o francés, aínda que a poboación fala tamén o criollo martiniqués. A capital é de Fort-France, chámase así, Fort-de-France, que son 80.000 habitantes, aínda que a illa enteira son 400, un pouco menos de 400.000. O seu estatus respecto á relación con Francia divide a poboación entre illacionistas e autonomistas, e hai un conflito dende hai moitísimos anos entre estas dúas tendencias. A súa superficie é algo menor a comarca de Lugo, pero é tan montañosa que se poden tardar entre 2 ou 3 horas entre ir dunha punta a outra. Estas montañas son porque é de orixe volcánica e está rodeada de praias espectaculares. Son produtores de plátano, ron e caña de azúcar, que é imprescindible para o ron, e piñas. O turismo 16% da produción económica da illa e permite andainas entre unha flora espectacular, mergullos en arrecifes que son de película, e reciben principalmente turistas de Francia, Canadá e de Estados Unidos. E a martiniquesa máis famosa é Josefina, a muller de Napoleón Mírate. Bonaparte. Que logo falaremos que non é moi querida, pero logo Ali non contaremos me por querida. qué. Bueno, que raro que alguén que sexa dun país que despois acabou colonizando e todo isto casou con Quen alguén. contaba? Sí. Quen contaba? Non sexa. Bueno, pois con Nadia Corbeira imos viaxar ata Martinica. Nadia Corbeira é compañeira da Televisión de Galicia, compañeira e amiga desde hai moitísimos anos, e ademais fai un traballo espectacular naquelo que dunha das cousas que máis se apaixona, que son as viaxes, que é contalas, que é un pouco o que facemos nós, pero ela fai no de xeito pois persoal totalmente en internet, nunha plataforma que se chama trotandomundos.com, e que ten unha manchea de cousas, tanto para os ámbitos máis locais, para aquí para Galicia, como para a cantidade de viaxes que fai polo mundo. Así que se podedes, botadelle unha ollada a trotandomundos.com, senón o Insta, Nadia, que é Tamén, trotandomundos.com. que son así, son 4 ou 5, cantos sodes xa? Somos, bueno, xa rodamos aí os 8.000. Bueno, un montón deles. Así que aí tedes un montón de consellos que hoxe, variando un pouco a estrutura do programa, intentaremos casi adaptarnos, verdad? Será unha pequena fusión entre Lambóns de Viaxes e Trotando Mundos, porque imos adaptar un pouco o índice que teñen eles para contar as viaxes. Con Nadia Corbeira iremos hoxe en Lambóns de Viaxe a Martinica. Marcelino. Je commence à kiffer même ses défauts. Je veux pas m'impliquer dans des sales histoires. Et je me prends la tête, j'en fais trop. Juste pour esquiver toutes ces sales histoires. Ah, c'est bizarre.
con este tema de Teco, que normalmente traigo así playlists que son de actualidade, non vos vou mentir. Collín e puxen playlist Martinica, escollín 3, e a primeira que collín o primeiro tema, esta de Teco, encantoume. Ti, cando fuches a Martinica, colleches algunha playlist especial e local ou non? Non, pero sí que é certo que é unha illa na que a música está moi presente, non? Eu penso que como todo o Caribe, pois estas raíces tradicionais da música son países que o teñen dentro e sí que ten ese ambiente musical e caribeño e é doado atopar concertos pequeniños en directo, nalgúns bares, cafeterías e bueno, está ben, teñen ritmo os habitantes de Martinica. Mais que os franceses, penso. Un pouquiño, claro, sí. Os do continente. Primeira. Pasca. Bueno, un dos motivos polos que Nadia no seu momento viaxou a Martinica, que foi en plena pandemia, cando estaba bastante complicado viaxar, é interesante que saibamos desde Europa, é que hai un par de zonas caribeñas nas que realmente son totalmente Europa aínda. Xa non falamos das Islas Virxes Británicas porque xa non están en Europa per sí, pero hai un par de sitios, como por exemplo pode ser Aruba con Holanda ou neste caso Martinica con Francia, sí, que si en algún momento pasa algunha cousa, non está mal que saibamos que en moitos aspectos van a acabarse rexindo por a normativas exacto, europeas, non? Sí, pasa o mesmo con Guadalupe, hai máis illas, non? Ali nesa Francia, como dicía Dani, neses puntiños que veñen despois de Cuba, non? Haití, República Dominicana. Sí. Dirección Logo, Venezuela, todo exacto, costa abaixo. todo por aí se amplías o mapa, que moitas veces non o facemos, pero se amplías, empezan a sair illas aí de pois unhas cuantas, hai máis das que parece, e moitas pois pertencen, como distía, a países europeos porque son colonias, non? Bueno, na páxina que ten Nadia, trotandomundos.com, adoita aconsellar os viaxes cunha determinada orde que non está nada mal, a verdade. É xusto o contrario que facemos nós, que é completamente desordenado. Claro, sí, e normalmente empeza con consellos, con unha serie de pasos que os que imos intentar seguir. O primeiro que tes normalmente é consellos prácticos para viaxar ali, a Martinica. Sí, eu penso que un dos datos que dades sempre vos, Dani en concreto, cando fais a ficha un pouco técnica. O que controla destos. Claro, pois iso está moi ben, sempre saber a extensión dun sitio respecto aos días que tes dispoñibles para viaxar, non? Porque sempre hai que deixar cousas fora e un ten que establecer as prioridades, non? Sabendo un pouco o tamaño dun territorio e os días que tes, pois podes facer segundo os teus intereses, pois un traxecto ou outro, non? Porque todo nunca se pode ver. Inda que sexa unha illa como esta relativamente pequena, eu estive en 10 días e ainda me quedaron cousas por facer. Claro. Porque é moi montañosa, hai moitos sendeiros, moitas posibilidades de natureza, chove bastante, como en todo o Caribe, é impredecible o tempo. Entón, nesa zona central da illa, sí, eu creo que estas illas que son tan exuberantes son porque chove todo o ano moito, non? Como acontece en xeral en todo o trópico, pero especialmente tamén no Caribe tamén acontece. Estamos vendo agora aquí as imaxes detrás, que é todo moi verde, moi exuberante, moi frondoso, e en algúns casos a vegetación inunda as estradas totalmente. Entón iso é porque chove moitísimo, non? Das esa humidade, ese tipo de clima que fai que sexan países pues extraordinarios a nivel naturaleza e biodiversidade, non? A praia que ten Martinica é do estilo de praias caribeñas, porque ali hai unha gama enorme, desde as praias que podes atopar en Bahamas, outro tipo de praias que non teñen moito que ver, as de Bahamas tin que sempre sobre todo as máis agochadas son as de area máis branca, espectaculares e tal. Estas como son, as de Martinica? Hai un pouco de todo. Na zona norte, a zona norte é moito máis abrupta, salvaxe, e está menos desenvolvida o turismo. En cambio, a zona sur da illa é a que está, pois, digamos, onde están as praias máis grandes, con máis, como distía, estampa idílica, paradisíaca de unha ringleira de palmeiras, área blanca, sí, auga turquesa, son todas as praias, prácticamente. Pero no norte, bueno, pois pode ser un pouco como acontece aquí tamén en Galicia, non? Que no norte, mellor, cerca de Ferrol, Cabo Ortegal, temos praias un pouco máis con máis oleaxe, cunha natureza ao redor, eso, máis salvaxe, e no sur a paisaxe cambia un poquinho, volvese un poquinho, digamos que está máis alonxada dos volcáns, entón, bueno, pois son baías
ese tipo de bahía en forma de concha, máis bonitas, e, por tanto, o turismo, sobre todo o turismo francés, concéntrase máis no sur da illa, que sí que hai diferencia en como son as poboacións, non? Arriba está, no norte, como máis descuidado, povos de mariñeiros, sen digamos, ter moito en conta bueno, pois a arquitectura e digamos que as casas están máis desvencixadas, non? É un pouco máis decadente. E no sur, vese que onde hai máis turismo, entón están os povos máis cuidados, a arquitectura e, bueno, hai máis servizos tamén. Entón podemos facer esa diferenciación entre o norte e o sur. Como hai confianza, vouche pedir un esforzo. Dime 3 tipos de perfis, 3 tipos de públicos, 3 tipos de estandarizados de persoas que escollerían Martinica para viaxar. Bueno, pois eu penso que tenche que gustar moito a natureza, porque hai poucos monumentos, hai algunhas cousas que ver na capital, pero basicamente unha illa de natureza. Isto é importante sabelo porque non todo o mundo busca destinos de natureza e hai xente que mesmo se pode aburrir nun destino de natureza se non che gusta camiñar, se non che gusta, pois neste caso, por exemplo, hai un sendeiro ao volcán que é precioso, pero tardas 3 horas, hai que facelo. E logo ten que gustarche a praia, claro, porque toda a illa está rodeada de praia, non? Entón creo que ten que ser unha persoa que lle guste primeiro a natureza. Despois, como ti decías ao principio, tamén está ben para unha escapada de inverno. Eu penso que é un destino agradable para irse unha semaniña, 10 días e romper un pouco. Canto tempo de avión, Atalín? Dende París, obviamente, probablemente sexa a maioría de destinos, non? Intuyo. Sí, son 9 horas ou así. 9 horas. Sí, o clásico de cruzar o charco, como está cerquiña, non hai que abarcar máis. E bueno, logo hai xente que lle gusta a historia. Eu, cando preparas as viaxes antes de decidir un destino, moitas veces esa información que acadas preparando a viaxe e que descoñeces, a que che fai ao final ter ese impulso de ir ata lá, non? Antes falaba con Dani, verdade? Bueno, pois cando un investiga, pois o mellor hai un sitio como este que non lle prestabas moita atención e logo dis, oye, pois isto ten moita historia. Ten unha historia que logo falaremos do volcán, moi curiosa, dunha erupción, da segunda erupción, bueno, pois máis potente das que hai registradas en toda a historia. E, bueno, pois ten... Pero contánola xa, como sí, foi? agora xa. Nada, pois o volcán que é o que coroa toda a illa e o que influe no que decíamos antes tamén do clima, pola súa altitude, o que fai que a illa sexa moi vertical, porque ten esa, en pouca extensión, ten moita altura, non? Entón crea unhas paisaxes moi bonitas por iso. Pode ser, podemos compararla en España o mellor coa Palma ou coa Gomera, non? Que teñen tamén, son illas moi pequenas e teñen moita verticalidade por esas montañas ou por eses volcanes, non? E como dicía Daniel ao principio, a capital agora é Fort-de-France, pero no seu momento foi Saint-Pierre, que é onde, digamos, é a área de influencia deste volcán, é a poboación que está na falda do volcán. E, bueno, pois sufriu unha erupción a principios do século XIX e bueno, arrasou absolutamente con todo. Morreron 30.000 persoas e daquela chamábase o Pequeno París, Le Petit Paris, ou algo así, porque era un dos portos máis importantes do Caribe. Quero dicir que tiña a súa importancia nas rutas comerciais. A todos aqueles que lles gustan, que se puxeron de moda hai como 5 ou 6 anos as series de piratas e as secuelas de piratas, esas historias, calquera país deste estilo ten que flipar, porque realmente aí onde chocaron casi un montón de xente cando iba buscando rutas, cando inventaron as súas normas, cando viron todo o bo que podían ter en París e non podían pagar noutro sitio, podían o pagar en illas como en este caso Martinica. E claro, unha pena agora mesmo non poder disfrutar do que foi no seu día Saint-Pierre, pero probablemente foi espectacular, non? Sí, tiña casinos, había cartos, de feito hai fotos antiguas pois de pouquiño antes da erupción, de como estaba a bahía chea de grandes barcos, non? Como distidos, barcos dos exploradores, dos barcos dos conquistadores, dos comerciantes e todo iso. E iso lévame a seguinte pregunta que estábamos facendo, intentando fiar, o que che preguntei ao principio, que era que tipo de xente lle pode interesar ir a Martinica. Contáchesme xente que lle guste a natureza, xente que lle guste o bo tempo, xente que lle guste a praia, xente que lle guste unha boa escapada en inverno e que ademais que era un contexto relativamente asimilable ao de Europa porque é francés. E faltábame para preguntarche, que sei que para ti é importante, que hai un grupo de xente, que un colectivo, un público que é moi fiel, moi férreo e moi cohesionado, que son a xente que busca arrecifes para bucear, habendo tanto barco, supoño que sumerxido, habendo tanto coral, este é un bo sitio para facer mergullo?
Sí, eu penso que toda a zona do Caribe pola transparencia e calidade das augas en canto a visibilidade, casi todas estas illas desta ringleira que falamos antes, Guadalupe, Martinica, todas as que están nesa illa, tamén en Cuba se pode mergullar, pero nestas illas hai colonias, por exemplo, de tartarugas moi interesantes, e como distíquen lle gusten os pecios e bucear e mergullar entre barcos afundidos, pois é un moi bo destino. E como encima podes viaxar todo o ano, pois digamos que tes aberto esa posibilidade de mergullar en Martinica todo o ano. É interesante isto, Nadia iniciouse aí relativamente pouco, quero dicir, non leva 7 anos facendo mergullo, perdón. De todas estas escenarios que acabas de comentar, porque ao final é casi como o mergullo definídelos que estades enamorados diso, como se estiveses prácticamente no espacio ou noutro planeta ou que sexa. Entonces, entre todos estes planetas que hai, que é ver arrecifes de coral, ver peixes, ver tartarugas, ver barcos ou tesouros antigos, a ti, ata o momento, que o que máis che gusta? É difícil escoller, porque cada cousa ten o seu. É como se te preguntan aquí en terra se prefires a praia ou a montaña, non? Bueno, eu te diría claro, quero dicir, e aparte da confianza, dime que o que máis che gusta a ti. Claro. Bueno, a min gustame máis ver natureza e arrecifes de coral que pecios. Os pecios teñen o seu aquel tamén, hai cousas que sí que son interesantes, pero bueno, a min ver a fauna marina, como estou como distinta, son medio novata e levo pois poucos anos, ainda me sorprendo moitísimo co todos os segredos que esconde e que agocha ese submundo, como distí, que penso que é unha das claves da paixón que sentimos os que comezamos a mergullar, porque é un mundo moi descoñecido. Entón, cando empezas a ver todas as maravillas que hai debaixo e traspasas a pantalla do documental que vías antes pola tele e velo ti diante, pois é unha sensación maravillosa. E Martinica, dende logo, sí que é un destino de mergullo que se pode ter en conta. Unha das principais diferencias con mergullo que podes ver na tele ou nas fotos, comentádelo moitas ocasións, a parte da presión que sí que se nota, é o son, non? Sí, porque aí estás te escoitando a ti mesmo, nada máis, non? É como un son que é a túa respiración, é algo que relaxa, o que pasa que ao principio, cando un proba, pois o mellor casi é angustioso, porque ao fin e ao cabo estás cambiando de medio, bueno, pois esa barreira que hai que romper ao principio, que é a que costa un poquinho máis, sobre todo, como digo, porque moita xente entra un pouco de angustia, pero en canto te acostumas, despois é como case tranquilizador e moi relaxante, non? Porque entre a sensación que tes de estar como case voando, porque é unha sensación similar, máis parecido é paracaidismo ou cousas destas, non? Pero é unha sensación, como dicías ti antes, de flotar, e logo, pois, encima é todo silencio. Aí ninguén che vai falar nin molestar, os peixiños van ao seu rollo. Entón, creo que por eso é un mundo, bueno, pois que atrapa por esa sensación, non? De illamento, ao mesmo tempo que estás descubrindo pois un mundo tan interesante. E no que aprendes todos os días, ademais, cando mergullas. J'aime ça quand tu m'appelles mi amor, mais toutes les autres sur le côté. Je suis la seule qui peut faire ça. Ton corps ne commence pas à douter. Une chose est sûre, c'est qu'en outre encore. Viens avec moi, bye. J'aime ça quand tu m'appelles mi amor, mais toutes les autres sur le côté. Je suis la seule qui peut faire ça. E con esta música que nos leva directamente ata Martinica, da man de Nadia Corveira, nosa compañera da Televisión de Galicia, imos seguir un pouco o esquema que aporta ela cando contou esta historia no seu portal, na súa plataforma, en trotandomundos.com, no que empezas dicindo, bueno, consellos prácticos que xa os demos e lugares que non podemos perder. Todo teu. Que lugares non podemos perder en Martinica? Bueno, pois como estábamos falando dese volcán mortífero en algún momento, non? Penso que é unha das partes da illa máis bonitas, e penso que compensa tamén facer un dos sendeiros, non? Hai diferentes maneiras de chegar, de accesos, algúns son máis pendentes, un pouco máis complicados, bueno, que requiren un pouco máis de esforzo, pero nós fixemos o normal, o medio, que non require tanta dificultade, porque é menos pendente, e, bueno, pois podes chegar arriba ao cráter e dar a volta, non? Non é moito camiño, de ida poden ser 2 horas e media, 3, pero, bueno, que está, bueno, faise ben. E as vistas son impresionantes durante todo o camiño, porque ti vas subindo e o que dicíamos antes, ao ser unha illa, pois vas subindo e vas vendo todas as montañas enfrente de ti e a costa no outro lado, non? Entón crea
pois unhas postais increíbles. Entón, para min é fundamental facer algún dos sendeiros, que como digo, hai varios, que finalmente visite a illa hai un centro de interpretación que podes ir preguntar, que te informan de todos os camiños, as dificultades, os kilómetros e demais. Eso é interesante o que dis, porque xa marca un pouco a viaxe, non? Porque hai destinos de praia que son só para levar chanclas, como pode ser Maldivas, e hai destinos nos que sí que levar chanclas e roupa para ir pola selva, que é Borneo, como pode ser Martinica, este tipo de cousas. Ti recomendas aquí meter algún calzadiño de poder camiñar, non? Sí, se van facer sendeirismo, sí, non esta a única ruta que hai na illa, hai ao redor do volcán hai outros picos, hai unha orografía bastante abrupta, como decíamos antes, e o volcán Montpelé é o máis importante, pero hai outros picos. Co cal, hai moitísimas rutas de sendeirismo, moitísimos trekkings para facer, e como dicíamos, xa non é só por levar o calzado que é necesario para facer este tipo de actividades, senón porque chove moito. Entón podes despertar cun día cun sol tremendo, pero se te vas meter ali nun sendeiro entre montañas ou entre volcáns moi frondoso, moi tupido, é probable que en algún momento poida chover. Sí. Entón por iso o calzado é super importante. É que non é coña, que no Caribe hai algunha noite que se estás despistado podes pasar un frío, pero que nin aquí en inverno, Para dar... empece a entrar vento... Perdón, para dar unha pista, o monte son 1400 metros de altura. Se empezas dende a ras de mar, por exemplo, aínda hai que subir, Sí, comezas case sempre desde un poquinho máis arriba. Hai diferentes puntos, como dicíamos. Ostras, que si non... Non é broma, hai unha altura media que se ti vas subindo polas estradas na illa e chegas a unha altura un pouco máis grande onde están os puntos de acceso, vale? Como acontece en a maioría dos sitios. Faise ben, non hai moito problema, hai que ter vontade de camiñar un pouco e xa está. E logo a península de Le Caravelle, que é unha península que está ao oeste da illa, tamén penso que é imprescindible. É unha zona tamén para facer rutas, pero moi sinxelas, aptas para toda a familia e non hai pendentes pois simplemente andar por unha península que está rodeada de baías, o sea, ao nivel do mar, e pois aí temos praias espectaculares, manglares, hai ruínas de castelos, hai tamén un faro super bonito. Entón, pois é unha das zonas que non require dificultade para camiñar e que reúne, digamos, pois casi todos as paisaxes naturais que ten a illa, non? Manglares, praias, tamén algo de montaña, acantilados. Entonces esa penso que tamén é outra zona moi interesante. E logo, como dicíamos, as praias E nesa zona, en xeral, xa que é un dos problemas de algunha das illas que hai no Caribe, non de todas as épocas, e sobre todo falando de manglares, en moitas ocasións estamos afeitos a falar de manglares e automáticamente mosquitos. Non recordo moitos mosquitos neste caso, non, máis que o normal nunha illa caribeña que, podes ter algún podes, digamos, poñer algunha roupa larga ao amencer ou pola tarde, pero non recordo especialmente que fora Aí o mellor ter unha parella, sempre de dúas persoas só lle pican a unha, entón é ter unha parella que lle pique. O mellor foi outro, non? Pero non especialmente. E logo tampouco é unha illa que teña, pois neste caso que sexa unha illa de fácil transmisión de enfermidades, vale? Como hai outras que o mellor ten que ter máis cuidado en outros sitios ca malaria ou co dengue, non? Aquí non. Non tiveches que poñer ninguna vacina especial que lembres? Non, tamén é certo que como teño os máis importantes, como nos pasos que viaxamos habitualmente, pois non recordo, pero non, eu penso que non hai ninguna vacina obrigatoria, non. Bueno, sabedes que Nadia, cando vai a ligar pola noite, vai nos pubs, ela o que lle pregunta a xente, ti cantas vacinas tes? Non é en que traballes, ela... Tes a fiebre amarilla, non? Se non, sí, non. Sí, deixame en paz, non quero saber nada de ti. Dengue. Dengue. É así. Bueno, pois ademais da península de Caravelle e do volcán, por exemplo, que podemos contar de Fort-de-France, que é un pouco a principal cidade que ten agora mesmo Martinica. Como é? Bueno, aí podemos remontarnos ao que dicíamos antes de que é unha pena que a antiga capital este sepultada pola lava, non? Porque aí onde veríamos eses edificios máis históricos e que teñen máis peso. Isto, como é unha capital máis recente, pois non ten, digamos, esa arquitectura mellor que seguramente era máis visible o mellor na antiga capital. Pero bueno, ainda así se pode pasear, hai un paseo marítimo, tamén ten praias ali no centro da cidade, hai algunha biblioteca que ver interesante.
que desmontaron, bueno, unha que se construiu en París, que a desmontaron peza a peza e a construíron ali, e sí que é interesante. Falando deso, moitas veces estas colonias tentan replicar a metrópoli, ¿no? o país colonizador en cousas como arquitectura. Ti notaches así moita influencia francesa nesta nova cidade? Que hai que lembrar que a explosión foi en 1902. Entón é relativamente hai pouco a nivel volcánico. Por eso decía que tendo casi un século, digamos, como a antiga capital está fundida, a nova non ten esa arquitectura, eu creo que maxestuosa como podemos, o que nos recorda pues, a París, as grandes cidades francesas, non? E logo digamos que a arquitectura ou o tipo de construcción ou o tipo de pueblos teñen casi máis de caribeño que de francés. Vale, para facernos unha idea. Logo, pois, como decía, hai sitios máis coidados e demais, pero non me recordou demasiado a Francia. Por exemplo, as igrexas, que pode ser un punto de para comparar, ali son de colores, por fora moi pintadas, eso en Francia pois non o temos, non? Entón, por eso digo que ten máis ese toque caribeño, non? O mellor tamén pasas por un sitio e ves comisaría de policía e volves mirar porque dices, aí non pode haber unha comisaría. Por que? Entón, Pero que dices? Porque é todo moi caribeño e moi sinxelo, moi rudimentario, non? Entón, inda que a norma seña francesa. E colorincho. Pero que rudimentario, por que? Como son os coches da policía de Martinica? Porque, eu que sei, aquí está todo, pois, os coches non, pero, por exemplo, o sitio onde están, non? Sí. Claro, porque ali no Caribe, en todos estes países, non teñen, pois, como en Francia, pois, unha comisaría, gendarmería moi ostentosa, non? E que se vexa a 1 kilómetro de longitude con luces e con todo. É algo máis pequeno e máis o estilo caribeño, sabes? Ali funciona todo. Quero dicir, non hai moita diferencia seguramente entre ver un posto en República Dominicana de policía e velo ali. Claro. Bueno, inda que logo pois se rixen polas normas francesas, non? Eles son caribeños. Eso hai que telo claro, sabes? De franceses no que é aspecto de idiosincrasia, bueno, por suposto físicamente nada, porque ali son caribeños todos, non? Son xente de color e non teñen nada que ver cos franceses. E logo que dicía Dani, que está aí ya moi dividida precisamente porque, bueno, pues porque moitos non queren pertencer a Francia, E non? ti que eres do sector dos medios de comunicación, que sei que cando vas por aí tamén sempre te interesa un pouco escoitar a radio, ler un pouco a prensa, ver un pouco a televisión. Que contacto teñen real con Francia? Teñen canles propias? Pudiches ver algo de todo iso ou non? Non, a verdad que non vimos moito, porque estamos todo o día paseando. Claro. E tampouco vimos demasiado. Non, nos destinos de verán ves menos, o mellor se vas a un destino de inverno que fai frío, pois o mellor cando chegas ao hotel fas aí un zapeo a ver que hai. Pero como aquí está sempre fora, pois tampouco recordo moito, pero sí o que che digo, que eles eu creo que a maioría se sinten caribeños e non teñen esa. Non acendestes a tele en toda a viaxe, casi. No, casi, no. Como son os hotéis ali? De prezo, de disponibilidade, con canto tempo hai que reservar? Máis que hotéis, hai hotéis, por suposto, pero hai moito aluguer de casas, porque eu penso que funciona. Aluguer de casas, por plataforma como as que coñecemos nós? Sí, porque penso que os franceses compran ali unha segunda residencia e logo que fan o resto do ano, dame a sensación que alugar as súas casiñas, que ali como hai un modelo clima, Canarias en España, sí, algo parecido. Unha cousa así. E ademais as casas son casas pequeniñas, moitas veces son como unha especie, moitos de bungalows grandes, non casa mellor de varios pisos e cousas así, senón que é algo máis para ir unhas vacacións de verán. Entón fan algo como máis pequeno, non máis sinxelo. E atopas moito este tipo de construción así pequena, cunha finquiña pequeno e tal para alugar. Entón entendíamos que era por iso, non? Porque os franceses teñen esas propiedades que non durante todo o ano ou medio ano non a utilizan, entón fan esa, bueno, pues digamos que o invirten en opcións de turísticas, non? Hai hotéis tamén, pero non hai nin grandes resorts, nin este tipo de concepto. Como é unha illa pequena, como dicía Dani antes, o tamaño xa vimos que era parecido, non? A Lugo, non? Sí, como unha comarca das grandes. Sí. Exacto. Pois non cae nesa rede de grandes resorts ni nada parecido, non? E unha cousa interesante tamén é que a miña impresión foi que os franceses non queren dar a illa a coñecer moito, porque, por exemplo, non hai nada prácticamente en ningún sitio que este en inglés, non? Quero dicir, está pois únicamente case todos os cartéis de cando faz sendeirismo, unha ruta e demais en francés. Entón iso xa che dá a impresión de que non queren abrir o turismo máis internacional. Entón dáme a sensación que eles queren ter esa illa como a súa xoia para ir aí de vacacións e que non teñen ningún interese en que vaya medio mundo
que se lles encha ali de ingleses e de españois ou calquera cousa. Esa é a sensación. Tamén é interesante porque, por tanto, non atopas moita xente española nin de outros países europeos, non? Co cal ten esa idiosincrasia moi concreta e moi particular, que tamén pode ser, como digo, un punto positivo. E os prezos da hostelería, dos hotéis, maiormente e dos apartamentos, como son? Pois neste caso, para a nosa desgraza, ríxense polos prezos franceses. Entón non é unha illa barata, é dicir, non ten nada que ver con o mellor pois ir á República Dominicana por libre ou algo así, senón que, bueno, pois como sabemos as illas pola importación dos produtos sempre teñen os precios máis altos. En este caso, bueno, pois o pertencer a Francia, os prezos non son baratos, refírome que non é unha illa barata, podemos decir, sabes? É unha illa como se estiveras prácticamente en Francia. No supermercado sí que notamos vendo algúns produtos, aí sí que nos fixamos moito, porque como alugamos tamén apartamentos, algún día tamén facíamos algunha compriña e facíamos algunha cena así lixeira na casa e demais. E aí é onde ves, claro, pois cando buscas unha cousa concreta, o que non se produce ali mesmo, e ao ser unha illa tan pequena, pois tampouco ten Claro, tanta clarísimo, producción, sí. non? Que decía Dani ao principio os 4 produtos que poden sacar eles de ali, non? Entón, bueno, os precios como se fora Francia, podemos facer esa estimación, vale? Para quen queira calcular un pouco o que pode gastar. Antes de pasar ás trebelladas de Dani, se alguén se anima a ir a Martinica, necesita alugar si ou si un coche ou non? Sí, rotundamente sí. Penso que poderíamos tamén aplicar isto a illas españolas. Ti podes ir a Palma ou podes ir a Gomera ou podes ir a calquera illa, podes ver cousas, pero nunca vas poder chegar a ricóns de natureza como podes facelo cun coche, non? Por libre. E ademais, como é unha illa tan bonita, é un placer conducir, porque as paisaxes son espectaculares, non? Entón, non son distancias moi longas, son distancias curtas, ainda que explicaba Dani que de punta a punta pode ser máis do que un a priori pode pensar pola orografía, pero despois pois te moves en ratos de media hora, unha hora. Velocidade estándar insular, non? Que se chama, non hai moito tráfico 50 fora. por hora, tranquilamente. O Gallá, sí, que fose así. Tráfico non hai, menos na parte da capital, o sea que o resto ti vas tranquilamente pola estrada e non hai demasiado tampouco tráfico. E se hai que alugar un coche, que para moitos é un auténtico pesadelo alugar coches, sobre todo, por exemplo, hai sitios onde xa sabes que vas ter problemas seguro. Se vas a Malta, tens que ter moitísimo cuidado como fas para alugar un coche. Entre se Malta é o 10 de complicacións, sí, cero non sei onde poñelo, pero en que nivel está Martinica a hora de complicacións para alugar un coche, para poder conducir, para devolvelo que non haxa ningún problema, para que non che rouban nada, para que non che rallen? Bueno, non tivemos moito problema, alugámolo desde aquí nas plataformas online, collímolo no aeroporto como faz no outro país. Nada máis, había un poquinho de cola ao chegar porque, bueno, era fin de ano, como vos dixen antes, era o día anterior, entón había bastante movimento, pero fora diso nada, para deixalo tampouco ningún problema. E logo as estradas pois estaban mellor do que pensábamos, porque cando un tamén pensa en países caribeños sempre pensas que vai haber fochancas por todas partes, claro. E tampouco é así, como dicimos, as carreteras, bueno, son algunhas de montaña, pero bueno, que están en boas condicións, así que non se preocupen, que aluguen un coche, que non hai moito problema. E que pasa en fin de año en Martinica? Que pasa en fin de ano en Martinica? Bueno, non podo respostar a esa pregunta como me gustaría porque estábamos en pandemia. Entón, claro, e mesmo cando fun hasta había aquí estaba todo guai, a partir de ahora decepción absoluta. Claro, hai que preparar un efecto de son de sí, exacto. Entón, ademais, cando fomos, aparte de ser pandemia, había un certo toque de queda. Sacamos a máscara no apartamento, a lo loco. Bueno, sí que podo dicir que no hotel, bueno, alugamos un hotel na capital a primeira noite, e no hotel había unha cea arriba de fin de ano, subimos arriba e, bueno, non tardamos ni media hora en facer amigos e xa estivemos casi toda a noite cunha parella de ali, que o sea, él falaba un poquinho de inglés, ela falaba moi ben, bueno, francés sí, e tamén un poquinho de inglés, e nos comunicamos porque nos de francés non tiñamos nin idea, e foi, bueno, pois un encontro guai porque son esas conversas que ao final pois empezas a coñecer xente local que che pode informar de como viven ali de verdad e todo iso, non?
pero había toque de queda, porque eles aparte estiveron bastante revolucionados co tema das vacinas. Ali, como dicía antes, bueno, teñen ese ADN francés de que a primeira de cambio saen á rúa e montan revoltas, non? Entón, como fixeran, bueno, en fin, queima de neumáticos, todas estas cousas, bloquear estradas e demais, xa cando fomos levaban un mes con toque de queda. Co cal, por eso a perspectiva é diferente da que haberá agora, non? Bueno, estamos con Nadia Corbeira percorrendo Martinica en fin de ano para ver un pouquiño cales son as opcións que ten esta illa maravillosa, este país maravilloso para poder percorrelo con moita calma. Agora seguimos, que nos quedan varios sitios de interese para ver con Nadia Corbeira, pero sí que quería saber se Dani hoxe trouxo algún consello na súa mochila, entrevelladas na mochila. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na Mochila, con Dani Portela. Pois veña, Dani, imos con Trebelladas. Que me traes hoxe? Vou falar dunha página web que se chama Atlas Obscura, con B entre O e BS. A nosa convidada ten algo que dicirnos? Non, que sí que a coñezo, Ves, teño o libro. sí. Sí. Vale. Ben, é É unha... un videoxogo. O libro está millor. Eu pasei o videoxogo, sí. O cómic tamén está guai. Bueno, pois é unha página web que amosa experiencias e lugares estranos e pouco comuns. Entón, esta página foi fundada no 2009 e recolle máis de 15.000 localizacións. Pero que entendemos por lugar estrano? Pois, por exemplo, un museo temático pero con un tema fora do habitual, ou praias descoñecidas, ou fenómenos xeográficos como, que sei, por exemplo, vin aquí as fervenzas de sangue da Antártida, que realmente non son de sangue, parecen vermellas, pero son de ferro, ¿no? Sí, entón, os materiais que leva, claro. Claro, entón parece no, en medio da neve que saia unha fervenza, damoslle show, decimos que son de sangue, pero bueno, é un lugar que non adoita estar nin nas rutas, nin nas visitas habituais. A páxina está realmente ben. Está dividida en viaxes, que son roteiros organizados, experiencias, como por exemplo un roteiro por un museo onde che explican como hai que interpretar un museo, que a mí me pareceu super interesante, porque é como un tutorial de como tens que comportarte en todos os museos aos que vayas. E pareceume super chula a idea. Logo, tes cursos, como por exemplo aprender a facer taxidermia. Quen non aprendeu a facer taxidermia algunha vez? Ou xogar a xogos africanos medio desaparecidos? Pois hai unha experiencia desto. Logo, lugares como visitar, que sei, estas covas de sal ou covas con cristais supermáxicos, pero que realmente é un currunchiño moi pequeno, que moita xente diría, eu non fago toda esta kilometrada para estar para chegar hasta aquí, pero hai outra xente que sí. Logo, comidas de todo o mundo, e logo tamén ten unha sección que son historias nas que se falan de feitos ocurridos nalgúns deses lugares, o que redondea a experiencia. Pero claro, isto ten un prezo. A páxina é de pago e dependendo as áreas que queres cubrir e tal, pois tes que unha especie de mercar créditos a 5 euros ao mes. Por iso o libro, cómpralo unha vez. Aí está. El lambón es como un ladrón. Sí, falta o efecto dos xoves. Claro. A ver, está o que propón está moi chulo. E hai cousas completamente distintas. Por exemplo, dentro de cursos hai un que me deixou pampo que vamos a aprender a nadar, pero para nadar como unha serea. Entón, colocanche esta especie de pantalón, unha está cola... Está moi preto de curso de andares raros de Monty Python. Sí. Bueno, isto é nadares raros. Está segmentando moito o público. Sí, efectivamente, pero hai sitios que pretenden darlle un valor a esa cousa. Por exemplo, tamén, moi interesante a canle de YouTube que ten. Ten un pouquiño menos de 300 vídeos moi ben feitos, moi ben realizados, onde descubren sitios como, por exemplo, hai unha rúa en Seattle que está chea de restaurantes do mundo. O sea, tes un pequeno atlas gastronómico concentrado nunha rúa na que tamén tes un museo do pinball. E lle dan valor, de paso que contamos o da comida, pois por que non vamos a contar que aquí hai un señor que se dedicou a coleccionar maquinitas destas que había nos bares para xogar coa boliña, e un valor
que queren destacar. Sí, vamos, rarezas, non? Rarezas. Cosas que E vos- habitualmente uno non atopa, sí. claro, exacto. E a pregunta que vos facedes todos é en que momento do día Dani descubre estas cousas. Pero bueno, Bueno. desde logo que este ten unha pintaza, esta Atlas esta Obscura. Eu creo que é oscuro porque é un sumidoiro de horas tamén. Porque o que descubres aquí non está en moitos sitios. Pero bueno, tamén está moi ben porque antes da pandemia todos sabemos que a masificación turística Sí. en moitos sitios e países é evidente, e diversificar e atopar novos lugares que tampouco estén o acceso de todo o mundo e que non todo o mundo queira ir, tamén está ben, non? Porque ao final diso se trata, non? Un pouco de diversificar no planeta e que non vayamos todos aos mesmos lugares, non? Pois esta é a trepellada que nos trae hoxe Dani, que unha vez máis nesta ocasión é unha plataforma, é unha páxina web que se chama Atlas Obscura, e que diversificado en categorías propón entre unha das seccións que ten, que son viaxes, diversificado entre categorías, ofrece lugares bizarros, raros, curiosos, pero moi ben documentados sobre arte e cultura, sobre comida, sobre cidades agochadas, sobre historia, sobre fotografía, sobre vida e natureza, unha auténtica pasada. Está moi ben feita. É unha páxina que paga a pena visitar. Bueno, pues aí está, Atlas Oscura antes de volver a Martinica. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. We not go far, we not go go, we go we, you go know. All of the blessings fall on my yard. Blessings stay for my yard, And like a dad, he go be, he go see, he go feel because the blessings fall on my yard. Blessings fall on my yard, That's why I set my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha. I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha. Con esta canción titulada Sans Moi, que conta a historia dunha parella de adolescentes de Martinica en Saint-Pierre, cando estaba erupcionando o volcán, A piques, xusto no momento no que estaban rexeitando, era un amor non correspondido. rompendo nese Un momento, drama, sí. pois con esa canción ben documentada por parte do equipo de documentación de Lambóns de Viaxe, imos seguir descubrindo un poquinho máis de Martinica. Nadia Corbeira, que máis podemos contar de Martinica? Bueno, podemos falar de outras actividades que van máis aló da natureza, para quen, por exemplo, queira viaxar en familia ou facer actividades. Hai xardíns botánicos espectaculares. Eso é o que tacho eu sempre, non vou a un xardín botánico nin que me maten. Eu tampouco, se sou sincera, pero Vale, boa pregunta, quen vai a un xardín botánico? pero ali había xente, porque pasei por varios deles por diante, e ali había unha cola, porque sobre todo porque a súa vida é unha mierda. Porque non, quen vai a un xardín botánico? a xente Non é broma, chicos. eu penso que a xente con familia, porque sí que había, bueno, pois son Sí, actividades que enseñar aos nenos o mellor eso, Sí, tipo de flora, agora non, sí, e a demais. min non é o meu rollo, pero hai xente non. que moi fiel a esas cousas. Non, porque sobre todo nestas illas atopas a flora in situ, non? E non hai, Claro, non non hai vivimos que nunha importala. cidade, claro. Mira. Mellor estás en París. Eso é o que por exemplo, Juan Barreto, sí. noso amigo de Nova York, que sí que lle gusta moito ir ás selvas e tal, di que realmente moitas das excursións que hai polas selvas son en realidade unha excursión a un xardín botánico, porque as plantas é o único que non pode marchar. Claro. Entonces, aquí nesta zona vaise ver sempre o tigre, non sei canto. Hoxe non está, pero temos a palmeira, que a palmeira non vai escapar. Exacto. E é así, pero Sí. eu non lle pillo moito a movida. Ti No, eu foches tampouco. a xardín botánico? No, xa acabo de dicir que non, Vale, que non foches. bon, pero sí que é certo que é unha das actividades que máis fai a xente na illa, Vale. e polo que vimos ali diante que había unha parada de bus e, bueno, pasamos por ali diante varias veces, había moitas familias. Eu penso que o mellor, pois tamén depende do clima que faga, o mellor se chove, como hai partes Eu cubertas creo e que non tal. deberíamos bueno, buscarlle máis justificación. Pero Podemos pasar a outra actividade Sí, que facer en algo Martinica. moito máis que non sexa un interesante. xardín botánico. Esta vai vos gustar máis. Pódense visitar bueno, pois o que eran as antigas plantacións de caña de azúcar, como dicía Daniel antes, porque é un produtor de ron moi importante, a illa. Eso sí que me parece interesante, porque hoxe en día pódense visitar, podes ver pois as antiguas mansións, non, dos terratenentes, vamos a decir así, que están moi coidadas. Aí sí que se nota, como dicíamos, esa man francesa, non, para
para recordar todo ese imperio que tiveron. Para esclavizar. Se notas esa Sí, man. dio claro, sí. E logo hoxe en día están adaptadas para ver o proceso de como se fabrica o ron. E, bueno, é interesante, teñen maquinaria moi antigua, teñen xardíns moi chulos que, pois mira, xa de paso, no medio solen ter algún xardín pequeno que xa non fai falta ir ao xardín Por favor, botánico, xa o vamos ves ali. directamente ao ron, Claro. claro. E nada, ves o proceso, podes visitar a mansión e despois podes facer, que é moi interesante, pois unha cata dos diferentes rons tamén que hai ali e demais. Bueno, pode ser unha... Non sei que o fixemos e sí que nos pareceu bastante interesante. Hai algunha marca famosa ou que se poida coñecer aquí ou Pois non recordo ahora, porque sí que había Clement, me parece que era unha. Logo as, por certo, que non sei por que chámanse habitación, será, como será en francés? Chámanse ao que aquí as fincas, ali chámase habitación. Así se escribe, non sei como se pronuncia. Os nosos ointes franceses, por favor, disculpen. Hoxe perdemos a xente que ama os xardíns botánicos Eso. e a comunidade francófona Unha gran e estamos pa perder a audiencia, verdad? E logo que máis, bueno, logo hai uns monumentos, hai varios monumentos dedicados á abolición da escravitude que tamén se poden visitar. E, bueno, non falamos antes, na capital tamén está a catedral e, bueno, hai algúns monumentos que tamén, bueno, pues, quen lle guste mesturar un poquinho natureza con algo de historia, pois tamén é interesante. E esquecimos falar de Josephine, que falabas ao principio da muller de Napoleón, que ten unha estatua no Parque da Savane, que está na capital actual, en Fort-de-France, e que parece que, pois, Josefina non é moi ben recibida, porque cada vez que restauran a estatua aparece de novo pois rota e chea de vandalismo, e de feito cando fomos nós solo estaba a base e non había estatua ninguna. Sí. Sí. Pero así que pese que non se sinten moi patrióticos. É un fluxo sin final, o sea, eles arranxan a estatua e estropean a estatua, arranxan, sí. Por lo que xa alín e tal pasou varias veces e supoño que por iso non estaba outra vez, claro que xa desistirán. E sin ser vinculante para que vayas ao calabozo do CRTVG, cal é a tua percepción? Por que odian a Josefina? Bueno, pois eu creo que hai xente que está, bueno, que se sinte polo tema da colonización, non? Que se sinte preso nesto que falamos de pertencer ao país francés e que non están de acordo con iso e que queren a independencia. Entonces supoño que son os que tiran abaixo a estatua. Non lles interesa. Ostras, Josefina. Pero bueno, que é simbólico, non? Tu peux pas te passer de moi. Non, t'es plus la même sans moi, non. Dormir sans moi, non. Ta vie n'est plus la même, avoue-le. T'aimerais que je revienne, avoue-le. T'es plus la même sans moi, non. Dormir sans moi, non. Ta vie n'est plus la même, avoue-le. En esta viaxe por Martinica, na que vimos xa como é a capital actual, como podería ser a antiga capital que foi completamente arrasada pola erupción do volcán que preside esta fantástica illa, na que vimos algunhas das costumes, na que vimos algunhas das actividades, algunhas boas, e outras que o mellor non recomendamos tanto. Isto é un sitio honesto, nos recomendamos o que nos creemos que lle pode gustar a moita xente. E xa está. E quedanos unha cousa, que é a gastronomía, porque iso ten que ser unha mestura que flipas, porque simplemente non sei se se traslada aquí o odio que teñen cara a Europa ou cara a Francia neste caso, pero sabendo como é a gastronomía francesa e sabendo como se chega a comer no Caribe, a gastronomía, se hai algo da gastronomía ali autóctona local, pode ser brutal, non? Sí, ten unha mezcla, como diste, unha mestura entre a gastronomía francesa e o que aportan, pois, sobre todo os produtos locais, non? Cómese moito plátano, moita fruta, engarzan, como diste, esa cociña un pouco criolla, non? Con todo iso, e logo o que... Pero, por exemplo, cociñan o plátano, non o comen como nos. E como cociñan o plátano? Pois depende, o fritido, que tamén se... Non como no Caribe ou Panamá por aí que fan os patacóns, que non se sabedes o que, non? Os tostóns tamén. Sí, eso non, é máis frito simplemente, non? De acompañamento. E logo non hai moita diferencia coa comida francesa, que non sexan esas incorporacións de froita ou mellor ou bueno, e logo sí que parábamos moito en postos que había, non tanto como sitios como Asia e por aí, pero sí que hai algo de cociña na rúa, no, de pequenos postos nos que podes probar pois diferentes cousas, non? Tampouco non é que sexa algo moi diferente, o que pasa que sí que a maneira de cociñar é distinta, non? A que te refires? Pois a mellor na rúa están con woks ou cousas así, que son Francia, pois non o ves en ningún lado, non? O sea, que decir, ese tipo de
cociña un pouco máis improvisada, non podemos decir ao mellor, non? E que tiran máis de peixe ou... Sí. Sí. E está rico o peixe? Está rico, sí. Sí. De, diferentes tipos de peixe que o mellor aquí non coñecemos ou cando che sirven o sabor non o coñeces, pero nunha illa como esta de pouca producción pero está moi condimentado como aquí que é produto puro duro e mar e xa está, e se pode ser con aceite de oliva casi mellor que con, perdón, sí, aceite de xirasol, tamén moito envolto como como fan nas zonas do Caribe, envolto en folla de plátano. Claro. Que se cociña no seu xugo e tal, sabe, na súa salsa. E iso sabor puro e duro, non? Sí, e pouco máis, non aderezan moito. E o marisco, que é outra das preguntas recurrentes? Pois marisco Probaste algo de marisco, non? Non. É certo que, como che dixen antes, o non haber moitos hotéis e recordade que estaban en toque de queda, era un pouco complicado ir de noite cenar aos restaurantes. Claro. Entón case cociñamos de noite a veces máis na casa do que faríamos en condicións normais en toque de queda a 6 da tarde, creo que era o toque de queda. Entón iso facía que os restaurantes estiveran pechados. Dame a sensación de que Nadia Corveira vai ter que volver a Martinica, porque foi en fin de ano, en época de pandemia, con toque de queda, non puido ir a restaurantes e ademais estivo a piques de pensar en seguir a un xardín botánico, así que imagina... Tamén teño en mente ir a Guadalupe, que pode servir aos ointes para tamén investigar eles, porque outra illa que tamén é francesa e está ao lado, é máis grande, por iso escollimos Martinica porque era máis pequena e máis... Que pinta che ten Guadalupe? Se tens que aconsellar, porque non fuches as dúas, pero sí que estás moi documentada. É moi similar, quero dicir, ten ese aspecto montañoso, o mesmo exuberante, está moi preto, o sea que, pues, imaginades que as condicións climáticas son as mesmas, co cal o tipo de natureza e de orografía é bastante parecida. E cantos días crees que é necesario para poder ver tranquilamente Martinica? Bueno, nós estivemos 10 días, pero quen teña unha semana e que ir aí ao Caribe, nunha semana podes ver perfectamente todo o importante. Unha semaniña. Sí, como decíamos antes, é manexable. É dicir que para ir con calma necesitas polo menos 9 días, porque sí que se perdes case día e medio na viaxe, non? Sempre neste tipo de viaxe. Claro, é que aí sempre entra o factor persoal de como que irás viaxar. Eu teño amigos que non irían nunca de días a Martinica, porque lles parece moito tempo, non? Porque viaxan máis rápido. E eu, co paso do tempo, cada vez gustame ir máis tempo a un sitio e coñecelo un poquinho máis a fondo. E logo depende si vas facer rutas de sendeirismo ou trekkings, porque daquela ti tes que restar que se vas un trekking un día inteiro, pois perdes un día. Nós, como adoitamos facer sempre algunha ruta, pois o mellor quitamos 2 días para trekking, sendeirismo e o mellor un día ou día e medio para mergullo. Entón, ao final... hai 3 días de diferencia que poden ser a diferencia entre unha semana e os 10 días que fomos nós, non? É unha cousa, o mergullo contratabas unha lancha, alugabas o... Hai algún centro de buceo e nada, é como en todos os sitios, sí. Aí sí que casi todos son franceses, os que levan, claro, europeos como en todos estos sitios e aí sí que a normativa e todo vai todo polo libre. E queda só un minutiño de programa, pero para pechar o programa, no principio deste Lambóns de Viaxe comentábamos o estilo de xente que pode ir, que xente que a Martinica, que xente que lle gusta a natureza, que xente que lle gusta a praia, que xente que lle pode gustar o mergullo, que xente que quere viaxar a un sitio con bo clima relativo en inverno. Hai xente que viaxa simplemente para alugar un bote, un charter, un barco de vela. Este é un sitio bo para facer iso ou non? Polo que viches ti? Non sei para alugalos, pero sí que había moitos barquiños. Entón imagino que sí que pode ser, porque había certas cidades no sur, como dicía antes, onde está concentrado o grueso do turismo, e aí eu penso que sí que hai portos deportivos moi importantes e seguramente se pode facer ese tipo de turismo e de actividade de alugar barcos. Seguramente sí, non o sei porque non o fixemos, pero diría que sí. Claro. Bueno, pois isto foi a viaxe de Nadia Corveira, compañera da Televisión de Galicia, pola súa estadía en Martinica en fin de año, en plena pandemia, pero bueno, que nos dá un montón de ideas para saber o que nos podemos atopar. Se queredes profundizar, xa sabedes, na súa plataforma trotandomundos.com, que é un auténtico traballazo espectacular, a verdade que sí, parabéns como sempre por iso. Non vou negar o esforzo, iso sí. Sí, é brutal, e o galla que che saia fenomenal porque é tremendo. Ali podedes atopar todas as viaxes de Nadia Corveira, que son máis ou menos como as que temos Dani máis eu xuntos, pero multiplicado por 50. Así que Nadia, mil gracias por todo, ata a próxima. Grazas a vos, un placer. Dani Espero Portela, volver pronto. A semana que ven, se queres, así que... Vale, toma palabra. Dani, graciñas. A todos vos, lamociños, graciñas por estardes aí. Vémonos e escoitámonos a próxima semana aquí en Lambóns de Viaxe. Adeus. Xa rematou o verán, xa teño frío, estamos en agosto.
agosto. E quero pasarme esta noite contigo sin frío. Non me importa que non estés, este frío provócame estrés. Por min quedamos ás 3, por favor cho pido. Quero quedarme esta noite contigo, baby.